fin rematou o pesadelo, o cadáver que descanse en paz, e nada, agora esperar que retiren toda a suciedade, que desinfecten, que tamén é moi importante, e volver á normalidade. Despois de horas retirando lixo e útiles amoreados, finalmente esta mañá foi posible facer o levantamento do cadáver do home de 77 anos con síndrome de Dióxenes que podería levar 15 días morto no seu piso do concello de Oleiros. Os veciños agardan agora a retirada total do que ali había e a desinfección pertinente para poder volver á normalidade. Algúns durmiron hoxe fora das súas casas porque o cheiro, aseguran, é insoportable. Outro caso desgraciado, aínda que non tan extremo, aconteceu nas últimas horas no concello pontevedrés de Soutelo de Montes. O cheiro que saía da vivenda do finado alertou os veciños. Era tamén unha persoa de idade avanzada que podería levar bastante tempo sen vida. Boas tardes, mércores 14 de xaneiro, aquí comeza este Galicia Noticias, en que tamén estaremos en Trazo. Ali tivo lugar un novo roubo, un máis, que se suma á vaga de asaltos en domicilios da contorna de Santiago. Os ladróns entraron pola fiestra nunha casa de Ponte Albar. Levaron cartos e xoias de ouro. A Garda Civil xa investiga este novo asalto e busca os responsables. En un momento rápido, serían as 6:30, de 6:30 a 9. As chicas foron de compras, e el foi para traballar, o marido, e foi nun momento rápido. Xa non colleron aquí, e nós vimos eu vimos desde arriba, da terraza, que nós vimos aí. Un día vim aquí, que pasará aí, que parece que hai uns cartóns tirados, pero non fixen caso. E despois a noite, a beira da noite, viñamos, eran os golleros eses. Leza, ese é o nome da operación contra o narcotráfico da que lles falamos onte. Hoxe coñecemos máis detalles dela. Desenvolveuse en varias localidades da provincia da Coruña, case un ano de pescudas, que concluíu coa detención de 5 persoas, 4 delas xa en prisión. O grupo criminal dedicábase a suministrar e guardar a droga que vendían no poboado de Freixeiro, en Narón. En novo golpe do narcotráfico en Vigo, axentes da Policía Nacional e de Vigilancia Aduaneira comisaron 200 kilos de cocaína no porto da cidade olívica. Axiña, imos en directo a Talí a coñecer a última hora. Tamén en Vigo a Policía Nacional dá por desartellado unha trama que captaba persoas estranxeiras a través dunha aplicación de citas e logo as explotaba laboralmente en establecementos de alimentación. As vítimas desta rede traballaban case 17 horas ao día, a cambio de 600 euros. Moitas veces nin sequera cobraban o salario. Ademais vivían en almacéns en condicións insalubres. Hai 3 persoas investigadas por estes feitos. Ela inicia pois como unha relación sentimental a través dunha app de citas, dunha aplicación móvil cun home, cun varón que vivía aquí na localidade. Ela era de orixe sudamericano e, ofrécelle pois un traballo, unha vivenda, se traslada a España, o que finalmente ela, debido á precariedade laboral que ten no seu país, acepta. Novo golpe do narcotráfico en Vigo, axentes da Policía Nacional e de Vigilancia Aduaneira comisaron 200 kilos de cocaína no porto da cidade olívica. Alejandro, hai varias persoas detidas. Sí, en total 5 persoas detidas, das cales alo menos 3 delas terían nacionalidade albanesa. Unhas detencións que se produxeron no marco deste operativo no que os axentes tiñan no punto de mira unha embarcación na que viaxaba ese alixo que saiu de Sudamérica e que realizaba a coñecida como Ruta da Froita. Estas 5 persoas supostamente trasladáronse aquí a Vigo para recoller ese alixo, pero foron detidos pouco tempo antes de que poideran facelo. Alo menos unha desas persoas estarían relacionadas tamén con outro alixo que foi incautado tamén neste mesmo porto fai prácticamente un ano, en xaneiro do ano 2025. O xulgado de instrucción número 8 da cidade olívica encárgase da investigación e será quen determine cal é o futuro destas 5 persoas detidas. Pois hoxe coñecemos tamén máis pormenores da maior operación contra o narcotráfico na comarca de Ferrolterra, bautizada como Lezna. 2 anos de pescudas que concluíron coa detención de 5 persoas, 4 delas xa en prisión, e a incautación de importantes cantidades de droga, armas, cartos e vehículos.
31 kilos de cocaína, 135 de haxix, marihuana e ketamina, 85.000 euros en metálico, armas, 5 turismos e 2 motos. E o alixo e bens incautados na operación Letna, desenvolvida polo equipo de delincuencia organizada e antidrogas da Garda Civil e o Servicio de Vixilancia Aduaneira. Un traballo conxunto que permitiu ademais a detención de 5 persoas, 4 delas xa en prisión, acusados de tráfico de drogas e pertenza a organización criminal. Estamos ante unha das máis importantes operacións levadas a cabo contra o narcotráfico e, sobre todo, contra a venta en pequeñas cantidades na comarca de Ferrolterra. Creo que é unha boa nova para a sociedade o feito de que as forzas e corpos de seguridade do Estado, fundamentalmente, en este caso a Garda Civil e a Axencia Tributaria, están traballando conxuntamente para limitar e reducir ao máximo o tráfico de estupefacientes. A operación é froito dunha investigación que se iniciou hai 2 anos co seguimento a 2 veciños do Zacesuras. Un deles levaba un alto nivel de vida sen actividade laboral coñecida. Os investigadores descubriron que almacenaban grandes cantidades de droga en fincas desa localidade e estaban vencellados a unha rede dedicada ao narcotráfico, que tamén utilizaba un garaxe na Coruña para esta actividade. Os investigados surtían puntos de venda na Coruña e Arteixo. Outro dos detidos, considerado un dos líderes dun coñecido grupo criminal de Ferrol, valíase dun piso gardería en Narón, na rúa Xaquín Bruqueta, para almacenar a mercadorías sen levantar sospeitas. No rexistro realizado xoves pasado nesa vivenda, os axentes atoparon armas, droga e cartos en metálico. Ali detiveron tamén unha muller. Parecía un salón de peiteado normal e corrente, pero en realidade era un punto de venda de droga. A Garda Civil abriu unha investigación contra o dono dun salón de peiteado de Baiona por presunto tráfico de cocaína no seu local. O acusado é un varón de 23 anos. Os axentes sorprenderono con 9 doses de droga listas para a súa comercialización. O home xa pasou a disposición xudicial, investigado por un delicto contra a saúde pública. Detido un home en Vigo por acoitelar supostamente outro co que saíra de troula. A agresión produciuse no cruzamento entre a rúa de Pontevedra e a de Rosalía de Castro, o remate da noite, porque supostamente a vítima non lle quería devolver os cartos cos que o presunto agresor lle pagara varias consumicións. Tentou fuxir, pero a policía seguiu o rastro do seu propio sangue ao cortarse el mesmo coa arma que empregou na agresión. Impútalle un delicto de lesións agravadas. O Tribunal Superior de Xustiza de Galicia confirma a condena a 15 anos de cárcere por acusado de asasinar a coiteladas o home co que compartía piso en Vigo. O crime tivo lugar en xullo de 2023 no exterior da vivenda que ambos os dous compartían. O condenado presentara un recurso alegando a vulneración da súa presunción de inocencia, tamén a denegación de probas que considera relevantes para a súa defensa. Con todo, o Alto Tribunal conclúe que hai probas suficientes para condenalo e que a resolución do xurado é razoable e non vulnera dereitos fundamentais. Por todo iso, desestima a solicitude do autor do crime de cambiar a condena por asasinato a homicidio. Considera que o ataque foi por sorpresa e que a vítima non tivo oportunidade de defenderse. Caeu en Vigo unha trama que captaba persoas estranxeiras a través dunha aplicación de citas para explotalas laboralmente en establecementos de alimentación. Traballaban 17 horas ao día por 600 euros que ás veces non chegaban a cobrar e vivían en almacéns insalubres. Hai 3 persoas investigadas. A denuncia dunha muller permitiu á Policía Nacional desarticular unha trama de explotación laboral en Vigo. De orixe suramericana e en situación irregular en España, estaba a ser sometida a condicións laborais abusivas. Traballaba nunha froitería, unha oferta que aceptou a través dunha aplicación de citas. Ela inicia como unha relación sentimental a través dunha app de citas, dunha aplicación móvil cun home, cun varón que vivía aquí na localidade. Ela era de orixe sudamericano e, ofrécelle un traballo, unha vivenda, se traslada a España, o que finalmente ela, debido á precariedade laboral que ten no seu país, acepta e persónase aquí no noso país. As condicións laborais desde o inicio foron completamente abusivas, ademais que encontrábase nunha situación administrativa irregular, non estaba realmente dada de alta como traballadora. A Policía Nacional identificou 4 vítimas da trama, 3 mulleres e un home, todas de América do Sur e en situación irregular. Traballaban case 17 horas ao día e vivían en almacéns convertidos en vivendas e en condicións mínimas de habitabilidade. É unhas 15 horas diarias de traballo, un salario aproximado duns 600 euros que en ocasións
a veces ni sequera chegaba a recibir, e, bueno, o aloxamento que se lle daba, eso que lle había prometido, pois realmente foi pois nos almacéns das propias fruterías, unhas condicións de habitabilidade mínimas. Hai 3 investigados por estes feitos, o responsable dos negocios e 2 familiares directos, a súa exmuller e o seu fillo, xa que os locais figuraban o seu nome. A investigación segue aberta. Algúns veciños durmiron fora esta noite porque o fedor era insoportable, pero o fin do pesadelo está preto. De momento, esta mañá xa puderon retirar o cadáver do home con síndrome de Dióxenes, que podía levar 15 días morto en Oleiros. Previamente tiveron que quitar o lixo e os útiles que lles impedían chegar ata él, pero aínda queda traballo. De seguida, aquí no Galicia Noticias. Arquivado provisionalmente o caso en que se investigou as grabacións de mulleres ouriñando na festa da Maruxaina de Viveiro e que se difundiron despois en páxinas de contido erótico. O Tribunal de Instancia de Viveiro explica que non foi posible identificar os posibles autores da captación das imaxes nin da súa distribución. O caso provocara unha gran contestación social na localidade, pero no auto a xuíza, malia que non dubida do testemuño e sufrimento das denunciantes, asegura que ante a ausencia de indicios de criminalidade contra ningunha persoa, só cabe o sobresemento do caso. Continúa a vaga de roubos en vivendas rurais da comarca de Santiago. Os novos asaltos producíronse desta volta no concello de Trazo. Sospeítase dunha banda organizada que aproveita para entrar roubar xoias cando os donos non están na casa. Iria. Si, o xeito de proceder é sempre moi similar e de feito hai xa quen os chama a banda do Volvo polo modelo de coche que supostamente empregan para vixilar as casas. Os asaltos contanse por dúcias na comarca de Santiago, en concellos como Teo, como Vedra, Silleda e agora tamén aquí en Trazo, nos lugares de Ponte Albar e Chaián. Os ladróns van directamente polos cartos en efectivo e polas xoias, e mellor que xexan douro. De feito, aquí onte, a poucos metros das casas asaltadas, apareceron varias caixas de xoias nas que xa só quedaba a bisutería. Os ladróns entraron pola fiestra desta vivenda de Ponte Albar, en Trazo, o pasado sábado. Tal e como sucedeu nos outros asaltos rexistrados nas últimas semanas en concellos da contorna de Santiago, os asaltantes agardaron a que os donos saíran da casa. Non estaban, foi nun momento rápido, serían as 6:30, de 6:30 a 9. As chicas foron de compras, e el foi para traballar, o marido, e foi nun momento rápido. Os cans non ladraron e ninguén notou nada sospeitoso. Remexeron a casa inteira, deixando todo patas arriba para buscar o único que lles interesaba, cartos en efectivo e xoias de ouro. Según dixeron, as joias, unha cadena de ouro boa, e pendientes e anillos. Bueno, anillos sei que ainda tiñan. Sei que incluso sobres que tiñan, non sei, de letras ou de cousas, que os abriron toditos. Ese mesmo día notificouse outro asalto similar en Chaián, tamén no concello de Trazo. E a pouca distancia das dúas casas saqueadas vive José, que levou unha gran sorpresa ao atopar tirados na súa leira restos dun botín en que só quedaba xa a bixutería. Vimos desde arriba, da terraza, que non vimos aí. Un día vim aquí, que pasará aí, que parece que hai uns cartóns tirados, pero non fixo en casa. E despois a beira da noite viñamos, eran os joyeros eses. A joya non había, a boa levaran, estaba malo. Moitas cousas malas. Relós pequeniños. As caixas de xoias están en mans da Garda Civil que investiga esta vaga de saqueos. Comezou no Nadal en Boqueixón e Vedra e fóronse repetindo os asaltos noutros concellos como a Estrada, Teo e Silleda. Se ben neste último caso, os roubos foron en 2 pisos da zona urbana. Sospeítase dunha banda organizada que, segundo algunhas testemuñas, emprega un coche de marca Volvo para vixiar as casas. Mentres os asentes tratan de identificalos, a preocupación medra ante os veciños que piden reforzar a vixilancia con máis patrullas no rural. En Oleiros esta mañá retiraban o corpo sen vida do home que atoparon morto no interior da súa vivenda onde podería levar alrededor de 15 días. Reyes.
Sí, contra as 10:30 da mañá procedeuse o levantamento do cadáver que foi conducido a un centro hospitalario polos servizos funerarios. A falta dos resultados da autopsia todo apunta a unha morte natural. Lembramos que o corpo sen vida deste veciño de Perillo de 77 anos foi descuberto este martes, porén a forense, por mor da gran cantidade de lixo e cascallos que amoreaba este home no interior da súa vivenda, non puido realizar o seu traballo ata esta mañá despois de que os operarios de limpeza realizasen as tarefas oportunas. É o momento en que os servizos funerarios sacaban o corpo sen vida do interior desta vivenda de Perillo. Por fin rematou o pesadelo, o cadáver que descanse en paz, e nada, agora esperar que retiren toda a suciedade, que desinfecten, que tamén é moi importante, e volver á normalidade. A nosa enfado é... xa non sei como explicalo, é que teña que quedar un cadáver aí toda a noite, xa por respeto o cadáver e por respeto tamén a nós, os veciños, e na situación na que estaba, porque ao final estaba rodeado de basura, é insalubre totalmente. O finado é un home de 77 anos de idade, vivía só e podería padecer síndrome de Dióxenes. A veciñanza levaba sen velo arredor de medio mes e só se relacionaba cunha veciña mediante notas que lle metía por debaixo da porta, a última este luns. A ver se me contesta, vale? Y le voy a decir que no sabemos nada de él, que si le pasa algo y que si no va a venir la policía, me lo pone en la nota, que la policía no me dejó tocar, va a venir la policía local. La nota sigue allí. Yo me doy cuenta de que algo pasa. El olor es un olor que no es de basura, es un olor, yo que he trabajado en el ramo médico, sé que es un olor a muerte. Contra as 9 desta mañá, operarios de limpeza achegáronse á vivenda para proceder á retirada de lixo e obxectos co fin de permitir a entrada da médico forense, xa que onte lle foi imposible. Ela quería facer o seu traballo, pero en un mínimo de comodidade para facelo. Había que quitar moita basura para poder acceder ao finado. A persoa que veu do ayuntamiento dixo que non tiña man de obra para a limpeza. E ela non daba chegado ao cadáver, entonces ela o que pedía era que por favor despejaran a zona para poder facer o seu traballo ben, en condicións dignas. E desde o Concello a palabra que lle dixeron é que non tiñan personal para poder facer ese traballo hasta hoxe pola mañá. Polo momento non se lle realizou a autopsia, porén a Garda Civil indica que a causa da morte foi probablemente natural. Outro caso semellante nas últimas horas en Soutelo de Montes. Os veciños alertaban onte do cheiro que saía dunha vivenda unifamiliar en pleno centro urbano. Ata alí desprazouse persoal do Concello de Forcarei, a Garda Civil e os bombeiros de Silleda que abriron a porta do domicilio. No seu interior atoparon o corpo sen vida dun home que vivía só e que semella que tamén levaba un tempo falecido. A tranquilidade desta pequena localidade de Soutelo de Montes víase alterada onte pola mañá, cando os veciños alertaban do forte cheiro que saía dunha vivenda unifamiliar situada en pleno centro urbano. Ali residía un home de 64 anos de idade que vivía só. Foron eles quen deron o primeiro aviso. Ata a casa trasladáronse de inmediato persoal do Concello de Forcarei e a Garda Civil, que precisaron da axuda dos bombeiros do Parque de Silleda para poder abrir a porta do domicilio. No seu interior atoparon o corpo do home que levaba tempo falecido e semella morreu por causas naturais. O forense ordenaba o levantamento do cadáver a primeira hora da tarde. Hoxe, ás 4, vai ser soterrado no cemiterio parroquial de Santa María Magdalena, procedente do tanatorio onde foi trasladado o seu corpo onte. A Consellería de Sanidade está investigando a orixe dun foco de gastroenterite, polo que uns 50 alumnos de diferentes cursos do Instituto del Viña na Coruña están de baixa estes días. Ningún dos afectados precisou hospitalización ata o momento. Os estudantes están a ser atendidos en centros de saúde, puntos de atención continuada e a través de consultas telefónicas. Presentan síntomas como vómitos, diarrea e febre. O Instituto del Viña non ten comedor, pero sí cafetería e crese que o alimento que provocou o gromo se consumiu entre os días 8 e 9 de xaneiro na hora do recreo. Alumnos e persoal da Universidade de Santiago foron obxectivo dun intento de estafa por correo electrónico. A mensaxe fraudulenta solicitaba ao destinatario unha transferencia bancaria de 550 euros en concepto dun pago pendente de matrícula. Dende a institución compostelá xa tomaron medidas para desartellar a estafa e informar á comunidade universitaria.
Preto de 2.000 persoas da Comunidade Universitaria de Santiago recibiron esta semana un correo electrónico fraudulento dende un enderezo que se facía pasar pola USC. A través dun documento adxunto no que incluían o logo da institución, os estafadores solicitaban ao destinatario un pago pendente da matrícula por valor de 550 euros. Chegou un correo que poñía pago pendente da matrícula e un documento. Eu revisei o correo, simplemente xa non abrín o documento, non vai a ser, pero bueno, eu supoño que sería bastante real. Sé que la matrícula del máster que estoy haciendo, ningún pago va a ser de 550. Pero me metí justo en el programa de Erasmus y digo, a lo mejor tengo que pagar algo de Erasmus. Entonces comenté con amigos y ya me dijeron que era un timo, unha estafa. A mensaxe de phishing que foi enviada de forma masiva alrededor das 2 da tarde do luns chegou tanto a alumnos como a docentes e persoal da universidade, polo que foi rapidamente detectado pola institución. En cuestión de minutos, o Centro de Atención ao Usuario remitiu unha notificación alertando do intento da estafa ao conxunto da comunidade universitaria. Chegou o correo como ás 14:10 e xa ás 14:30 xa o tiñamos detectado e se empezaron a mandar os correos ás 3 menos cuarto. Entonces, bueno, aproximadamente lle chegou como a 2.000 persoas da institución e non eran estudantes, era calquera. De feito, xa digo, eu era un deles, non? Dende a dirección da universidade aseguran non ter constancia de ningunha víctima do calote, mas sinalan que esta sorte de tentativas de estafa son xa unha práctica común. En consecuencia, salientan a importancia de non premer en ligacións de orixe descoñecida e de consultar co remitente da mensaxe a través dunha canle segura nestes casos. Tamén sinalan que a USC únicamente conta con 2 dominios de correo electrónico oficiais. Solo poder recibir correos de 2 dominios, @usc.es e @usc.gal. Si tú recibes de calquer outro sitio, aínda que poña RAI, poña EDU, poña calquer cousa, eso non é da USC. Este é o primeiro elemento que hai que saber. Adicionalmente, a Universidade de Compostela conta cunha serie de recursos de libre acceso na súa páxina web na que calquera persoa pertencente ou allea á comunidade universitaria pode consultar como proceder en caso de recibir unha mensaxe sospeitosa. Preto de 50.000 euros lle roubaron a unha muller en Vigo coa coñecida como estafa do fillo en apuros. Trátase dunha das maiores cantidades roubadas mediante esta técnica delictiva. A afectada recibiu unha mensaxe na que supostamente o seu fillo lle pedía cartos. A realidade era outra, pois tras esta petición de axuda económica estaban os estafadores. A muller realizou varios movementos bancarios de decenas de miles de euros pensando que lle estaba axudando o seu familiar. A vítima do calote xa denunciou os feitos. Sei por que se lle deu por vir pai. Será porque aquí está o San Pedro e abre as portas. Esta mañá houve un accidente de tráfico múltiple na AP9 a altura do concello de Barro que puido acabar en traxedia con 5 coches implicados e un camión. Todo empezou cando o condutor dun Seat León bateu contra o lateral do camión e perdeu o control. Os condutores dos coches que viñan detrás non foron quen de evitalo e os seus vehículos foron batendo entre eles. Por sorte, a colusión saldouse con 2 feridos leves, con golpes en apenas importancia e, iso sí, cunha retención de varios kilómetros ata que deron retirado todos os vehículos. E hoxe, a primeira hora da mañá, volveron repetirse as retencións na avenida de San Cristobo, na Coruña, onde ata o 17 de marzo, como mínimo, vai permanecer pechado a vía que desemboca en Alfonso Molina. Iso obriga a desviar todo o tráfico procedente do polígono da Grela, que xa onte provocou problemas de circulación importantes. A Policía Local tivo que regular o tráfico na rotonda de Mato Grande, onde desembocan agora todos estes vehículos. Durante 3 días estará prohibido aparcar nunha das rúas con máis tráfico de Lugo, e a que dá servizo o barrio de San Lázaro e o Club Fluvial. Cada día estacionan nela preto de 300 coches. O motivo é que estes días vaise facer a inspección previa ás obras de remodelación da rúa. Unhas obras que os veciños ansían, pero preocúpalles os prazos e a forma en que se vai realizar. Primeiro día da prohibición de aparcar na rúa Fermín Rivera de Lugo, pero son poucos os que respectan a sinalización. Porque tuvo que deixalo da outra beira do río, non? Da outra beira do río, que son 5 minutos, que non é ningún mérito, que a xente está moi acostumbrada a levar o coche hasta a porta. É unha das rúas con máis tráfico da cidade, non só dá servizo
Os veciños do barrio de San Lázaro tamén os usuarios do Club Fluvial, un dos máis grandes de Galicia con 8.000 socios. 250 coches ou 300 aproximadamente. É un aparcamento privado e depois temos aquí unha canteira que é nosa tamén, que aí entran coches, vehículos tamén. O sea que de momento nosotros pois no para todos os coches que veñen, pero bueno, na zona hai aparcamentos tamén. As restriccións para aparcar debense ás obras, van a remodelar toda a rúa, aquí son continuos os reventóns nas tubaxes. A ver, yo entiendo que las obras son necesarias porque cada 2 por 3 nos están cortando el agua, estamos sin agua. Y para los comercios y para las viviendas, pues imagínate. Bueno, aquí hai uns baches enormes, todo por o desagüe que está mal, é dicir, as obras necesitan moito, o problema é cando van facer as obras e canto van durar as obras. Isto é o que preocupa aos veciños, os prazos, a forma ou en que dirección vai quedar a rúa. Podrían cortar por tramos, si no ala y todo, no sé. Entiendo que sí que nos va a repercutir. É unha mellora ya que aguantala, iso temos que aguantar, o que non podemos é quedar toda a vida cunha dirección sola. E agora que nos metan por aquí arrodeamos os 5 ou 6 kilómetros máis para ir a Lugo. O peche destes 3 días para inspeccionar as canalizacións é a primeira toma de contacto. O groso das obras será en primavera. A menos dun mes do entroido e case sen tempo de recuperar os vos hábitos alimentarios tralo Nadal, xa imos axendando os primeiros cocidos coas sobremesas típicas. Así, a celebración de todas as festas arredor dunha mesa leva moitas veces a excesos e tamén a busca de milagres para recuperar o peso. Con varios profesionais da saúde, buscamos as pílulas que sí funcionan. A presa por recuperarnos dos excesos cometidos na mesa durante o Nadal e a publicidade alimentaria que invita a comprar superalimentos ou determinados suplementos ás veces poden levarnos á confusión. Verdade que, bueno, esas dietas detox, non? Estas dietas moi estritas, cuidado que incluso cos ayunos, non? Intermitentes, que sí que poden funcionar, pero non a todo o mundo, non están indicadas, hai determinado tipo de pacientes que non deben de meterse nun ayuno intermitente. Restringir demasiado sí que pode provocar carencias de nutrientes, podemos, pois eso, limitar moito e limitar tanto que non chegamos a cubrir os requerimentos de vitaminas, minerales, fibra. Entón, o ideal é non restringir demasiado, sino eso, retomar vos hábitos. No existen productos milagro, no, es volver realmente a la comida real. La comida real, esas proteínas, esas verduras, hidratarnos de forma correcta, con agua con un poquito de limón, o antes justo de las comidas un poquito de aceite de oliva virgen con un poquito de limón, lo que sea activar lo que es a nivel enzima digestiva, a nivel cuerpo, es lo que yo doy como tip. El milagro es que te des cuenta de lo que metes en tu cuerpo y seas consciente y responsable y luego con todas las consecuencias. Seguir algunhas pautas indicadas polos profesionais da saúde pode ser a mellor pílula. Ese prato no que aparece a mitad do prato as verduras, un cuarto de carbohidrato, outro cuarto de proteína, sempre manter ese equilibrio. O prato de Harvard o que nos indica é que non nos esquezamos nunca do vegetal e que non sea algo anecdótico, sino que sea, pois, esa mitad de plato, non? En ese volume. Pero para que o corpo recupere o equilibrio non chega cunha alimentación axeitada. A actividade física funciona sempre. Eso, a verdade é que unha píldora que sempre vai a funcionar. Entón, o que xa tiña o hábito da actividade física que o retome e o que non o tiña que o incorpore. E todo superando as tentacións do entroido que xa están aí. O tanxer de Campás era o xeito habitual de comunicar o que acontecía nunha aldea, unha linguaxe única, recoñecida como patrimonio inmaterial da humanidade, pero que cada vez coñece menos xente. Na parroquia de Palmés, en Ourense, atopamos unha campaneira que decidiu aprender o oficio xa de maior da man dun veciño que se criou entre badaladas. Baixo a atenta ollada de Estíbaliz, Antonio toca trono para espantar a treboada. Non sei, tanta. A campana pequena retira tremendo. Marchábase, había xente detrás que seguían facer veciños de Palmés por estas cousas. Había tempo que non subía un campanario, aínda que o oficio venlle de familia. Iso eran os meus abuelos, os meus pais, na San Cristal. Sí, agora xa hai moitos anos que non toco.
Ainda lle dou un xeito. Foi o interese de Estíbaliz por aprender o que o levou novamente a subir ao campanario. Gustábame moito escoitar as campás e dixen, bueno, teño que aprender a ver que tal se me dá. Por sorte, pois, son veciña porta con porta do mellor campaneiro da contorna e dixen, esta oportunidade non a podo perder. Avisaron os veciños para que ninguén se alertara e completou a formación cun curso da Asociación de Campaneiros de Galicia. Pois xa me animei a tocar nas festas do pueblo, en outras parroquias tamén, porque ali, bueno, a veces pois coñezo noutros pueblos, se chámanme para tocar e vou. A min donde gústame pois subir, compartir campanario con outras persoas que o saben facer para seguir aprendendo, claro. Conocían o toque. Sí, esta xentiña que había aquí, que vivía por aquí, está o Antonio tocando. Un oficio con identidade propia que pouco a pouco foi sustituído por mecanismos de automatización. Porque empezou a cada vez haber menos xente e optaron por esa opción, pero bueno, por sorte aquí ainda non o fixeron e mentras eu ande por aquí, pues, procurarei tocar e incluso a posibilidade de enredar algunha muller máis ou así está na miña mente tamén para que non se perde seguir subindo o campanario. Os veciños das parroquias de Chandebrito e Camos en Nigrán reclaman que se faga unha senda peonil para unir os dous núcleos. Aseguran que facer o treito camiñando pola estrada é moi perigoso e temen que poida producirse unha desgraza. Cada día son moitos os veciños que saen camiñar por esta estrada que une as parroquias de Chandebrito e Camos no concello de Nigrán. Había ten zonas bastante estreitas que complican a convivencia de peóns e vehículos. Nos temos encontrado con situacións de pasar un vehículo por outro en distintos sitios desta estrada, sobre todo na parroquia de Camos, que os peatóns teñen que botarse, prácticamente tirarse as leiras colindantes. E meterse detrás do guardarraíles moitas veces, porque hai sitios que non pasa un coche. E ademais, coller curvas non hai maneira. Caen curvas que non poden meter os quitamedos porque despois os coches non giran xa. Aunque veñen un autobús xa non gira. Aseguran que levan anos reclamando unha senda peonil e a ampliación desta estrada provincial e recolleron centos de sinaturas. Cada vez os coches son máis anchos e encima as carreteras máis estreitas, non sei como fan. Entón, nada, non hai forma de pasar un por outro ás veces e encima co agravante que as persoas non poden camiñar por outro lado. Teñen que camiñar por aí, por pouco que lle queda, por a beira. Ademais, temen que os valos instalados para a seguridade dos vehículos prexudiquen os peóns. E agora se agrava con esta situación de meter estes valos, kilómetros de valos metálicos que están metendo pegados, co cual non deixan máis opción que ir pola calzada. Estes que pon, xa antes estaba mala a carretera, agora cos quitamedos ainda peor. Non hai maneira de andar por aquí. Se alguén quere vir a andar, un día vai a morrer alguén, está claro. Un día vai haber unha desgraza, xa houve accidentes e tal, pero posiblemente co estas balas que están metendo atropellen a alguén. Urxen que se tomen medidas e se acometa unha obra anunciada hai xa anos. Faltan 19 días para os San Brais, pero as cegoñas xa levan semanas de volta en Galicia. Aseguran os observadores que cada ano chegan antes e confírmano tamén os veciños da Limia, onde está unha das maiores colonias do país. Antes só viñan chamábamoslle por o San Blas. Decías, as cigüeñas non ven por o San Blas, ou Morro Rei, ou non sei como, eran un conto dos vellos. Pero é que este ano hai praidormes que xa están aquí, ou máis. Eu creo que incluso algunhas xa non salen de aquí do país. Non sei onde se quedarán, pero de aquí de España algunhas xa non salen. Madrugan tanto que últimamente xa pasan aquí o Nadal. Cando foi no tempo marcharon, pero viñeron enseguida. Debe ser que andaban alá coas bombas por aí e viñeron, sí, dixeron, ai, mira María, mira onde están as cigüeñas, como van a estar ainda non é tempo de vida? Velas! María é de San Pedro de Laroa, a Avenida das Cegoñas. Mai que ningún sitio, non sei por que se lle deu por vir pai. Será porque hai que está o San Pedro e abre as portas.
hai unha dúcia de niños ao longo da estrada e as cegoñas dedican boa parte do día a acondicionar o fogar para o nacemento dos polos. O que traballan, acarrando tanto rizo na boca. Madre mía, esa sí que traballa. Veñen e reparan a súa casiña, como é normal, está mollada do inverno, está, e van reparando hasta aí o mes de febreiro, que é cando empezan a sentarse por o huevo. Manuel é de Maceda e leva anos traballando na protección das cegoñas nesta zona, onde hai unhas décadas apenas se vían. Empezáronse no 97 con 4 ou 5 parexas, e os temos 56. Observar as cegoñas, as súas rutinas e a maneira en que estas se relacionan entre elas é todo un pasatempo para os veciños destas zonas e tamén para moitos outros que veñen de pé feito para velas. Marchamos agradecéndolles como tantas veces a fidelidade. Onte, no Galicia Noticias, fomos de novo líderes de audiencia na nosa franxa horaria, cun 21% de cota de pantalla, 25% se sumamos os telespectadores da G2. Deixámolo xa co telexornal. Moitas grazas por estaren aí un día máis e moi boas tardes.